Acaba de chamar a asistenta social que levaba o caso de Dani. Pasoulle algo? Morriu o pai de Dani. Mañán é o meu aniversario. Por iso estás así? Non. É que Robert prometerame que había vir. E a estas alturas ainda non teño noticias del. Podíamos prepararlle unha festa. A quen? A Paula, polo seu aniversario. Gracias por virdes. Sabes que non nos tens que dar as gracias, Dani. Como estás? Ben. Vostede é o xuiz, non? O que atender a Dani aí atrás. Sí, son eu. Eu son o tío, o irmán da Nai, que en paz descanse. É que favor che fago a ti montando unha festa para ela, non? Vai levar unha sorpresa, curmán. Eu dígolle que foi idea miña e vai pensar que eu son un encanto. E que o Robert é un imbécil por non chamar. E despois que? Como despois? Despois un pouco de boa música, o bar así a media luz, pídolle a bailar, doulle un regalo e dígolle que estou todo por ela. Xa está. Que vai pasar con Dani? Pois vou no levar comigo. O americano! Hola, Paula. Vostede xa o tivo acollido unha vez, e se quixera, poderían darlle a adopción definitiva. Antes de seguirmos, habería que saber o que pensa o rapaz, non? Que é máis animado? Pois non. Tendo en conta que me acaban de romper o corazón, non é para estar animado. Cala a boca. E pecha os ollos. Como? Que peches os ollos. A ti que che gustaría? Ir co teu tío a Holanda ou quedar aquí comigo? Tranquilo, di a verdade. Pois... eu preferiría quedar aquí. Eu intentarei que o papeleo sexa o máis rápido e cómodo posible. Veña, pois decidido logo. Dani queda comigo. Non sei como vas tomar. Viña, conta dunha vez. Deíteme con Berta. Pataca, cartófel, ves? Cartófel. Ajá. Pero os alemáns non dan chegado, seguro que se perderon, Han viro, está tranquilo, a ver, Gerelo. Non mandar con este traito. Había que sinalizar mellor o camiño, poñer un letreiro ou algo. Pero como che teño que dicir, non podemos poñer letreiros, Evaristo, porque o Consello nos pode empapelar. Entendes? Non temos licencia de apertura. A mí non me veñas que a licencia, Iso é cousa túa, Xame sí, tío teu. Ajá. Gerelo, a ver, Gerelo, onde está? Gerelo... Oi, Saben ben a que veñen ou daquela maneira? Saben, no, está tranquilo, que xa yo dixen eu. Gerelo, Gerelo non hai en alemán, Pois non me cabe na cabeza que veñen aquí e ainda encima queiran pagar, Que si, home, que sí, que eu que sei, eles, os alemáns son así, é o carácter que teñen, non nos bichos nas películas, eles que queren de nós. Estes acantilados, a vida dos perseveiros, dormir a intemperie, eu que sei, a vida brava daqui, de Portosás. Xa, pero... intemperie aquí, que xiada que cae... Ti non vas dormir, van dormir eles, queren experiencias extremas e nós témolas, entendes? Temos todo isto, algo salvaxe. E despois de algo salvaxe tamén han de querer algo quente. É máis unha ducha, unha cama e unha Non, nada de comodidades. Comodidades teñenas en calquera albergue, en calquera camping, entendes? Agora o que se leva é unha volta a un certo primitivismo, digamos. Non sei, a mí non me cabe na cabeza, man. É o carácter alemán, como xe teño que dicir, é así. Será, pero tanto sacrificio tamén... Ei, ven. Ei, pon cara de lobo de mar, oiches? Ajá. E iso como se fai? Eu que sei, cuspe, berra, eu que sei, chis con ollo. Willkommen, eu son Ladislao Couto, Evaristo Currás. Perseveiro bravo, bravo de rayo. É o Führer noso, Eu Führer non son. Führer é Gien, alemán, Gio sei. Gia! Willkommen, Giádemos, Benvidos á aventura de Portosás, que tal? Parece que pican, Pican. Giádemos aí! Mira que non me enseño máis guapo. Como se chama? Que tal?
facturas. Factura de auga, de luz, de teléfono, de toda canta merda aí no mundo. Teño unhas ganas de volver ao mar, che. Arre, carallo. Pois vai ti para o mar que che quedo aquí no bar ben quentiño. Madriña Paco. Eh? É unha carta de... a de tempo que hai que non vexo. É de Paco, venme facer unha visita a Paco, che. Non vos acordades de Paco? Non. O meu compañeiro da alma. Ai, un que comera un bocata de miñocas por unha aposta. Non, home, non é xara asqueroso de Milucho. Paco, home, Paco tiña clase. Paco tiña moita clase, Mais que Milucho. Imposible. Paco era un, sí, home, sí que é daqui de Porto Sás, que marchou a Vigo cos pais de rapaz, Paco. Ah, xa sei, já. Un que foi con ele á escola. Elo. Eu non volvín a coincidir con el ata o cargueiro aquel, o Ron primeiro. A Sudáfrica fora. Que ia cara a Suráfrica, ese Paco. Ah, espera. Un que botaba pulsos. Ese, o rei do pulso. Si, o que, como dicía? Non hai home que poida como o brazo, nin muller que se resista. Xa sabemos como segue. Pois así. Mi madriña, dis que... E cando ven logo? Non sei, o 13, mañán é 13, hoxe ou mañán. Ajá. E dis que ten algo moi importante que me dicir. E que será isto tan importante que ten? Pois teño gana de coñecelo, eu, Ela, Paco, moito Paco. Non creo que se separa tanto, vai. O que? O dos pulsos, home, o outro tanto me ten. Vete así, idiota. E ti me xevo. Oh, mira. Mira ti, Paquiño, mi madriña. Que máis di, que máis di? Alguén sabe que é isto? Sí, é o que fan os burros. Moi gracioso, Fito. Horneas moi ben, sí, señor. Pero as siglas ONG significan Organización Non Gubernamental. Eso que quere dicir, don Florencio? Que non dependen dos gobernos. Son organizacións humanitarias. Non gañan cartos co que fan. E para que serven? Pois para defender a natureza, para axudarlle a xente con problemas. Seguro que coñecedes algunhas. Médicos Sen Fronteiras, Amnistía Internacional, Greenpeace... Eses son os que andan nos barcos a salvar as baleas. Sí. Aquí tedes unha lista das ONGs máis coñecidas. Como? Se non gañan cartos, como fan os do Greenpeace para botarlle gasole ao barco? Reciben axudas económicas de particulares. Hai moita xente que apoia o que fan. E para axudar hai que ter cartos, e nós non temos don Florencio. Pero pódense conseguir. E como? Por exemplo, montando un rastro. Un rastro? Sí. Podedes ir polas casas pedindo cousas que a xente xa non utilice e despois vendelas. Miña nai ten roupa que xa non lle vale. As cousas que uns xa non utilizan pódenlles interesar a outros, claro que sí. Interesan ya alguén estes libros vellos? Eu xa non os utilizo, Eses libros teus, Fito, están como a quen di sen abrir. Eu non me desfaría deles polo menos ata setembro. Vostede sempre tan bromista, don Florencio? Non é unha broma, Fito. Ah. Hola, María. Hola. Que tal están as mazás? Ben. Pois pon unhas pouquiñas. 4 peras, vale? Pásase algo? Non. Veña, muller, conta. Que? Sei o teu con Andrés, Berta. Contoucho el. Sí. María, foi un erro. Por suposto, non vai volver pasar. Non me tes que dar explicacións, De verdade, ningún dos dous tiñamos intención de facerche dano. Nin el, nin eu. Simplemente pasou. Non me fixestes dano, porque entre Andrés e eu non hai nada. Supoño que nunca houve. O que non me gustou, Berta, é que non me contaras, entendes? María, ia cho dicir, de verdade, E como esperabas que eu tomase? Mal. Xa.
Así que decidiches que era mellor ocultarme, claro. Non, non foi unha decisión, María, en serio. Eu non contaba con que pasara así. Tanto ten. O caso é que agora xa o sei. E tiveno que saber da peor maneira posible. Tes razón. Sinto moito. Hola, Andrés. E ti non tiñas que estar na escola. Nada, que aproveitei o recreo para verche facer unha visita e saudar a Pitusa. Ben, moi ben. E que tal? Ben, Iria invitoume esta noite a ser na súa casa. Ti tamén ves, non? Non, E logo? porque... Vamos, que non me dixeron nada. Foi falta. É que é mellor que non vaya, sabes, Dani? Por qué? Mira, as cousas cambiaron bastante entre María e máis eu desde que marchaches, sabes? E que pasou? Xa te contarei en outro momento, vale? Vale. Entón que vou, eu só? Sí. E a que hora me vas vir buscar? É que non é boa idea que vaya por ali, Dani. Pero non podo volver só. Mira, espérame na porta e xa está. Ben. Está ocupado? Non, eu xa marchaba. Entón vesme a recoller as 10:30, vale? Adeus, Pitusa. Adeus. Algún problema, señor xuiz? Non, nada, Pitus. Que? Que me quería? Mire, deumo Celia. Turismo de aventura no campamento Bundesliga. Viva as experiencias límite dos percebeiros de Portozás. Un pouco exagerado, non? Campismo salvaxe. Non teñen licencia de apertura nin cumpre as condicións de habitabilidade mínimas. O Concello presentou unha denuncia. Pois o propio Concello pode o pechar. Pero o dono do terreo nega que eso sexa un camping. E sabe quen é o dono? Currás. Efectivamente, asesorado por Ladislao Couto. Quere que os chame? Non. Non será mellor que vaya eu a talí. Turismo de aventura. Corriolo, tío, que queres é ver as fotos. No, es ti que máis quere ensinar. A ver. Mi madriña, o Paco. Aquí nos tes, rapaces, no Golfo Pérsico. Ah? Este. Pois, será o rei do pulso, mame. Pero parecer parece un fideu. Sin fideo, pero roía que mi madriña, e o pulso non é só cousa de forza. O pulso ten o aquel da técnica, o xogo que ti lle ideas, que non tes nin idea, home. Mira por aquí, Hamburgo. E quen son esas dúas tipas? Estas dúas holandesas eran Ingrid, a miña, e del non sei como se chamaba. Lijamos con elas o minuto de baixar do barco. O minuto, xa. Pois tan cachondas de carallo, É lo que Paco máis eu traballábamos mullerasas únicamente, ou ti que pensas? Pois a ver se me explica el o segredo, porque ti me ame... Mi madriña, xa me tarda a velo, E que será eso? Eso tan importante que me ten que dicir? Hola, Petróleo. Que man jui? Pero ti que? Non cabes no frasco, che, non paras de crecer, ou que? Elo, non hai que ver. E que lle queres? Nada, veño ver se me das algo que teñas por aquí e non utilices. É para as ONGs. Home, eu que sei, para darche caralladas desas que non serven para nada, para mandar para África, prefiro darche os cartos, che. Non, é para vendelas nun rastro. Imos lle mandar os cartos que saquemos. Por certo, estas fotos de tías viñame que non pintadas, Pero, ti queres te suicida? Os recordos de toda unha vida, senta aí. Bueno. Senta aí. Vouche mirar no almacén, como colles unha foto, rompeche o pescozo. Mira, quen che dera, Te recordos como estes. Logo, isto onde é? Esta en Hamburgo. Esta no Golfo Pérsico, disque. Corriolo. De quen é esta cara? Esta é de Chano, pero me parece que non quer para nada, tanto tan. Pois agora é grafito. É colote. Método para aprender alemán. Este método utilizábamoslo Paco máis eu para ligar en Berlín. Porque a muller de Berlín é moita muller. Vale, gracias. Hala, adeus. Hala, Buriño. Por certo,
Un día destes teño que ir por Hamburgo. Puñetero, rapaz. Mira por aquí. Mira por aquí. Illas Caimán. As palmeras tamén son dali. Mira, nas Azores. Vémonos despois? Non sei. É que teño moito traballo, Veña, podemos ir dar unha volta pola praia. Parejiña, marcha, vale, vémonos mañán. Xa non volves hoxe? Non, eu xa acabei. Veña, hai que dades. Eu tamén marcho. Veño te buscar pola tarde. Oh, caraxo. Que o que máis o que menos ten de comer de vez en cando. Pero eu non mollo nin que me pague. Non vais pensar ti, Ai, non te has de queixar, ó. Tes a Ana que se derrete por ti, me home. Xa, pero a min gustame Paula. Outra vez con esos. Pero a ver, que ten unha que non teña outra. Explícame a min. Non é iso, home. Non é iso. E lo que é? Non tes nada que facer con ela. Pasa dela. Sí, igual tes razón. O día da festa é que estaba convencido, Estaba convencido de que todo ia sair ben, E xa biches? Marchou con Robert. Xa. Eu quedei como un parvo, co meu regalo na man. O regalo sí, máis que unha niña baixo do brazo, Por certo, aínda te la caixa que lle ia regalar a Paula, non? Non te preocupes pola caixa. Xa me desfixen dela. Botáchelo ao lixo. Igual era o mellor que se podía facer con ela. Non. Dei a Fito. A Fito, por qué? Porque veu ao bar a buscar cousas para un rastro e démolle a caixa máis un libro que tiña ali. Pero agora vou ser o bufón de todos os nenos, curmán. A caixa non era la moita cousa, curmán, pero non é para se por así. Ti non entendes, dentro da caixa hai un poema que escribín a Paula. A caraxo. E agora van o ler os nenos. Mimaos nenos. Vou ser o bufón de todos os rapaces. Van botar meses a escarallarse de min. Sí, pero tiña fecho a caixa, non? A chave tela ti. Sí. Sí, pero xa verás, tío, que tarda Fito en abrir a caixa e ler o poema. Tamén tes razón. É unha risa. Que bonita. Sí, pero está fechada con chave. Podemos romper o fecho para ver que hai dentro. Boa idea, Non, ídela estragar. Canto ten? Se rompedelo o fecho, vai valer menos. Vale. Que, Dani? Non traballes tanto, Que Ponte va. hernias e despois... Que trouxetes? Nada, pero xa falei con Manjo e o máis seguro que me dé algunha cousa, Trouxeches algo máis? Sí. Método para aprender alemán. Deu-me o petróleo. Eso sí que non lo has vendido, Tira con él. Sí, ó. Quen vai querer no método de aprender alemán? Estás falando con Fito, Pois claro que vendo. A ver, que máis? Pois os trueiros estes en Reddit. Deu-me estar asida. E máis... gravatas de Ladislao, pura horterada. Que mola. Quen vai comprar gravatas? Eu que sei, son cousas de Ladislao, que me dis? Arquivadores de fitusa. E máis este sinxeiro que me deu Xalia. Recorda de Porto Sás. É bonito este, Que che? E por último, teño aí un saco de semento que me deu Ramón. Isto é de miña nai, pero xa non lle vale. Eu consegui estas perchas. Perchas? A ver onde encontramos un parro que compre perchas. Pois a ver onde encontramos unha vaca que compre a faixa de túa nai. Non te pases, Non pelexedes, Espetade máis o Sacho. Un rugen da Sachen, aí. Ai, Sachen. Cuidado, remove a terra que he picado as patacas todas, carallo. Evaristo, non dije frases tan longas que non dou traducido, entendes? Pero que é, sí, que? Empurren pa baixen aí a chunge, A chunge pa baixen, aí está. Mi creatividade, meu, telos impresionados, Porque son algo impresionante, só. Sí, impresionante sí que isto, mira. O de hoxe é libres de impostos, Cajina, nadamos na ambulancia, meu home. Na ambulancia vías nadar, ti. Ois, que? E Fritz e Milo Junter? Fritz e Milo Junter mandeinos aos percebes, só. Está perigoso, entón. Está que está subindo a marea.
Daquela perfecto. E máis foron sin respeto, nin ferrada, nin pucheiro, nin trueiro, nin nada. Cas mans pola brava e o caralho. Vailles encantar. E o Alexander? Alexander mandeira que lle dera de comer ás galiñas. Ajá. Que é máis que me limpar a pouca merda do galiñeiro, é máis que me calear o pendello. Moi ben. É unha máquina. Home. Dille algo, que estás... mulleres, sachen pa ataquen. Sachen é jaque en alemán. Jaque. Jaque. Sachen co jaque. Aí. Pa ataquen. Que non sai soa. Non tal. España, pequenen. Ei, aí vai o triche mailo Hunter do percebe. Ei! E que pintas? Parece que veñen da guerra. A ver que traedes aí, a ver. Oh, moi vos. Son como puñes, como puñes. Aí está. Que vos. A ver. 2 kilos, 2. Poñedeos aí. Aí. Deixadeos aí. 2000 pesiños máis, Quítollos ben, Evaristo, non mires, pero ven aí o xuiz, me cagina. Que cajámola, non? Non. Ti deixame a min que xa teño todo controlado. Ti ocúpate dos alemáns. Moi ben. Ei! Campamento Bundesliga. Así que esta leira é un campamento para veraneantes, non? Non sei de onde saca eso, xuiz, francamente, Ai, pola foto. Esta é unha foto que lle mandou Evaristo os primos alemáns. Puxolle campamento Bundesliga por poñer algo, Quedou simpática, Sí. E os teus primos son eses que están aí sachando, non? Sí, os que están sachando son os primos, sí. Aqueles tamén. E máis estes de aquí tamén, E a eses que lles pasou? Estes nada, que foron á lonxa a comprar percebes, xa? Xui, a lonxa últimamente está perigosa de todo, Os gelprimos. Gelprimos. Preséntellos aí, Evaristo. Vende, o xuiz de Portosás, aí está. Onde vas? Ven para aquí. Este é Gelfris. Sí. Este é Hunter. Que tal? Currás. Jere Maristo, Currás. Que tal, Hunter? Pois, para ser da túa familia non se che parecen moito, Evaristo. E tampouco falan moi ben, non? Son fillo da emigración, perderon a lingua, os costumes, o pelo, esa mistura, non? A mistura de razas que... Os costumes todos menos o do furtivismo, claro. Ese parece que o levan no sangue, como o primo Evaristo. Xuiz, é criminal que non ten prova ningún, Mañá pola mañá quero ver esta xente fora daqui. Vale? Hai unha denuncia do Concello, este camping é ilegal. Pero, que camping é dalle co camping? Pero, que lei proíbe que un home traia a súa familia pasar uns días tranquilamente a súa leira? Unha familia ben levada como esta, que se levan de maravilla, home. Primos, Aí está. Aí ven Alexander. Cagina. General Alexander. Que tal as galiñas, Me cagina Mariluz. Que? A ver, queredes máis? Non, gracias, eu só estou farto. Eu tamén, vou lavar os dentes. Vale. Todo estaba boísimo. Na casa Andrés non se come como aquí. Ai, xa o imagino. O único que sabe facer espaguetis e cantar comida congelada. Pois cando queres ser come debido, xa sabes, Xa lle dille a Andrés. Que pasa? Xa non sois amigos? Si, Dani, o que pasa é que xa non temos tanta relación como antes. Sacando da comida congelada, estás contento de estar outra vez en Portosás? Sí. Andrés portase moi ben comigo. É moi bo. Preocúpase moito pola xente, é amable, simpático, viste ben. Sí, deixo, Dani, vale? Pero se é verdade. E na escola? Que tal cos compañeiros? Ben. Andrés, axúdame na casa cos deberes para que volva a recuperar o ritmo das clases. Ha de ser Andrés. Andrés? Sí, díxenlle que me viñese a buscar. Xa. Hola. Viña a buscar a Dani. Voume despedir de Iria. Veña agora. Como estás? Como pensas ti que estou? María, sinto que o que pasou de veras. Deixa, Andrés. Está todo ben claro. Imos. Sí. Gracias pola sea. De nada, Dani. Ata logo. Ata logo. Este non chega hoxe. Non vai. Xa, pero que extrañame, porque este cando quedaba de facer unha cousa, facía. O tipo era de palabra, entende? Xa. Tanto ten, chegará mañá, non? Boas noites.
Está pechado. No, estábamos recollendo, non? Sí, pero que va, o petróleo prácticamente nunca está fechado. Se quere tomar algo, xente, por favor. Sí, un café, por favor. Como non? Un momentiño que teño a cafeteira ali, minutinho. Coñécela? Non, non, pero xa coñecerei ti marchas e xa che conto mañá. Eu quedo un pouco. Veña. Boas noites, Manjo e Aburiño, vémonos mañán. Grasiñas. Veña. Ata logo. Ata logo, mariñeiro. Ata logo. Que? É bonito isto, non? A primeira vez en Portosás. Non, xa vi máis veces. Ah, pois non me dou conta. Ven de visita. Veño ver un bello amigo. Ah, está ben eso de cuidar as vellas amistades, pero tamén está ben, non sei, facer amizades novas, non? Vai, eu son Celso, pero todo o mundo me chama Petróleo. Sei como te chamas. Ela, coñecémonos? Claro que nos coñecemos, Petróleo. Mi madriña. Pero se nos coñecésemos, eu acordaríame dunha mulleraza como a ti, non é? A ver, espera. Vai, agora que o dis, a túa cara faiseme coñecida, pero non pode ser. Sí, pode ser. Che. Che, non pode ser. Son eu, Petróleo. Son Paco. Pero ti non és Paco. A ver, é imposible, é que non pode ser... Pero esas dúas tetazas son túas, dime que non. Son implantes, pero é como se fosen miñas. Implantes. Isto é unha broma, ti non és Paco, non é? Non, xa non, agora chamome Vanessa. Vanessa. Pero Paco, a ti que che pasou para facer esa barbaridade de converterte nunha muller, che? Non me pasou nada, nin foi unha decisión, é que xa era unha muller cando te coñecín. Pero como que eras unha muller? Lo, aquí tamén eras unha muller. Aí parecías unha muller, che. Pois agora sí que parece unha muller. Senteste incómodo por iso? Sí, que queres que che diga así? Sigo sendo a mesma, Petróleo. A mesma, disque. Pero ti fai memoria, Paquiño, ti gustaban as mulleres, che. Non me gustaban. Nunca me gustaron. Nunca che gustaron? Pois felicidades, a min enganachesme toda a vida, Ganeite a ti, os outros e a min mesma. Que eu miro para ti non sei que dicir, che, que non sei que dicir. Pasei media vida sentíndome mal por ser como son. E despois da operación sentíme ben por primeira vez. Tiña ganas de ver. E tamén quería que ti me vises a min. E que queres que che diga? Que queres que che diga? Nada. Ti era o meu mellor amigo e pensei que o debías saber. Pois agora xa o sei. Tamén pensei que o entenderías. Non entendo nada, non me gusta nada isto, Non sei que cambiou máis nestes anos, Petróleo. Non? Se ti ou eu. Adeus. Mírate nun espello. Mírate nun espello. Merda. Que tes? Levas todo o día cunha cara de can? Nada, é por Fito. Que che fixo? Levo todo o día buscando por el. E que lle queres? É que me ten unha cousa, algo que era meu e que caeu nas súas mans por equivocación. E necesito recuperar esa cousa. Non che vai ser difícil atopalo. Mañá está no rastro que organizan os nenos na escola para axudar a Sonegués. O rastro? Sí. Pequenos burgueses que se desfan das cousas que xa non lles serven e as disfrazan de axuda ao terceiro mundo. Pois espero chegar antes de que a venda. Vendelo que? Nada, é unha parvada. Vasme dicilo que? Dunha vez? Non é nada, muller, é algo que lle dei por equivocación e que non pode vender. Tan importante é? Pois sí. Onde queres ir? Hoxe non. Agora teño traballo e mañá teño que madrugar. Por qué? Por qué? Porque teño cousas atrasadas. Xa as farás. Imos dar unha volta? Non, eu quedo aquí. Pero vai ti. Pero que tes?
Nada, é o traballo, xa sabes. Ti non estás ben, verdade? É por min? Non, eu estou ben contigo, pero... Non sei, Gustache outra? Que va? Que va? Son cousas miñas, muller. É Paula, verdade? Paula? Non, claro que non. É só que... Non sei, nin sequera eu teño claro que... Ben. Falamos cando me queras dicir o que che pasa. Adeus, Chano. Adeus. Sinto moito, pero non se pode facer nada, Celia. Non creerá ese conto de que os alemáns son primos de Currás, non? Celia, por favor. O que pasa é que non se pode demostrar que o camping é clandestino. E os folletos que? Eso. Ladislao di que son postais para a familia de Currás. Non sei o que di Ladislao. Seguro que Ramón anda metido polo medio. No, Ramón non o meta nisto, Celia, que non ten nada que ver. A normativa é moi clara neste caso. Non se pode acampar en lugares destinados. Se caso. Ea. Coñezo ben a normativa do Concello, Celia, e non di nada de acampar nas terras dun particular co consentimento deste. Teña en conta que non ten as condicións de habitabilidade requiridas nin ten licencia. É o peor. Que non pagan impostos. Mire, ata que se demostre que os alemáns pagan por estaren ali, non se pode ir contra Currás e Ladislao. E vostede pensa que non pagan? Pagan. Se é un camping ilegal, cai de caixón. Ainda que parece calquera cousa menos un camping. Sempre igual. O xuiz ten razón, Celia, non pode facer nada sen probas. Que máis probas quere, Pitusa? Que máis probas quere? Bos días. Germulleres, que os algaces non queiman, Algaces... Están como fanecas, meu. Estou impresionado. E botan todo o día traballando. Non. Van ao percebe, van ao peixe, fenden leñas, achan as padacas, de todo. E ainda por riba paga. Home, non. É metálico, mira. É libres de impostos, tes. E vos que lles dades, só? Nós damos ánimo, Ramón. E máis deixamos o sitio eles plantan, sachan e fan todo. Claro, o turismo de aventura, entendes, papá? Eles queren saber como é a vida en Porto Sás. Pois que a vivan, pero pagando, non? Hei! Dade, de que vago, dade aí, ai, me cagina. E dixo eu, non quererán traballar na construción. Home, non che sei, pero eu creo que eles queren máis o turismo de aventura, unha cousa campestre, entendes? A quen se lle conte pagar por traballar. É o que se leva agora, Ramón. Alá. A boa vida, meu home. Mira, Evaristo. Gelfrís, Gelhunter. Que trouxestes aí? A ver. Ese para ti, este para min. Dankeschön. Ten que ser, ten que ser, claro. Gelhunter, trae para aquí. Como que non? Dille que están baldeiras. No gut, Hunter, no gut. Jole de todo. Jole, está jole. Hunter, fala como a nós, jole. Sí. Están mortas, meu home, pero no petróleo ainda lle saca unha talladiña, Sacamos. Sacamos. É a mellor idea que tiveches na túa vida, Ladislao. Sí. E saben isto o xuiz e máis Celia? Saben, dixemos que estes eran todos familiares de Evaristo e trajaron. Primos meus. E que posibilidade hai de entrar no negocio? Entrar, a que chamas ti entrar, Ramón? Entrar como socio. Home, papá, pensamos ampliar o campamento no futuro, pero de momento, mira, estamos en fase experimental de todo. E logo ti que posa? Pois se hai que comprar máis terreo, Pero esa parte é toda miña tamén, se queres vendoche. Comproche todas as leiras que teñas por aquí. Moi ben. Moi ben. Gen Alexandre, moi ben. Vendoches, pero a precio de camping, Papá, se cadra debíalo pensar un pouquiño. Pois, non querer deixar a teu pai fora do negocio. Ben, non sabes, pero claro... Couto. Trato feito. Trato feito. Ajá. Vai ser o camping de turismo de aventura máis grande que se viu nunca. Si, vais chencher de alemáns que vai ser a envexa dos de Cormelli. Só teñen un. Sí, pero menudo un. Chao. Adeus. Pitos, está o xuiz? Non sei un momento que lle queres. Traía unhas cosas aí a Dani para o rastro ese das ONGs. Espera un pouco. Loja de Vigo. Claro. Hola, mariñeiro. Hola. Sí, en que lle podo axudar? Quería cambiar o nome no registro.
Últimamente fai nunha chea de xente. Sobre todo para poñelo en galego. Son uns trámites moi sinxelos. Logo, é de Portosás? Nacín aquí, pero marchei hai moito. Pois non sei como a deixamos marchar, eu polo menos. Non moleste la señora, Manjui. Marchei de nena. Os meus pais foron traballar para Vigo. E como se quere chamar? Vanessa, con 2 S. Chachi, Moi ben. E que nome ten no rexistro? Francisco Blanco Martínez. Francisca. Non, Francisco. Non me extraña que o queira cambiar. Mira que así é todo. Porlle Francisco a unha nena. Non, seguro que foi unha promesa de seus pais a un santa que sí. Non é nada diso. É que o antes era un home. Pero agora xa non. Ninguén é perfecto, non? Non, claro que non. Claro que non, pois eu marcho, Pitusa, que teño que marchar. Por se deixo iso aí, por se ven Dani. Vale, ata logo. Adeus, mariñeiro. Dígame, que teño que facer para figurar como muller no registro civil? Pois, quere dicir cambiar legalmente de sexo? Sí. Ten que presentar unha demanda solicitando ese cambio. Podo facer agora mesmo? Non, ten que nomear un procurador. Teño un abogado en Vigo. Falarei con el para que inicie os trámites. Hai petróleo. Que tes, home, que tes? Sabe la tía de onte noite? Sí. Non faría nada con ela, non? Oi, que carallo... Nin un bico? Nada, non, nada. Pois menos mal, meu. Non sabe lo que acabo de descubrir. Va a flipar, meu. Que é un home? E ti quen cho dixo? A min dixo-mo el, vaya, a min dixo-mo ela. Pois polo menos vai de legal, Sí. Mira que está cachondo. Mira, xa falaremos noutro momento. Non, tranquilo. Se fixer chanjo con ela non me queres dicir, non me digas. Eso queda entre ti e máis eu e máis Paco, claro, se yo queres dicir, porque... Non, Paco xa o sabe, non te preocupes. Como que xa sabe? Xa chegou lá? Chegou onte, E resulta que Paco e a tía esa Que? son a mesma persoa, ok? Que? Ai, que carallo. A ver, deixa ver esas fotos. Están aí. Parece mentira, E aquí vese ben claro que é un home, mira. Cambia a jura. Que no vio que na ve, Eu prefiro vela agora, Vai o carallo. No, dígocho en serio, E claro, non lle fixo ninguna gracia que aparecese por ali. Tens que falarte con ela, Berta. Non. Comigo tampouco quere falar. Onte discutimos no súper. Xa. Síntome fatal. Eu metín a pata e non lle deben contar. Non. Metemos a pata, pero non por contarlo. Mais ben por ocultarlo. Sí, pero foi ela que me deixou cando apareceu Suso. Si é que? Pois que non vexo que lle teña que dar ningunha explicación sobre o que fago ou deixo de facer. Pediuche explicacións? Non. Non, pero compórtase como se fora unha traizón. Está enfadada connosco porque non fomos sinceros. Eu contei o que pasou. Tarde. Perdón. Per que mala e dor de cabeza. O primo de Currás. Non sei de quen é primo. Pero ten unha insolación. Primeiro percebes, despois sachando patacas e moito tempo ao sol. Esta está bonita, pero... Sí, unha antigüidade, única no mundo. Ten un valor incalculable. A ver, canto de incalculable. Bueno, Paula, por ser para ti, 2000 pelas. Pero si ni sequera se pode abrir, Fito. Se tivese a chave, cobraba 1000 pesos, pero quen sabe o que ten dentro.
se cadra ten xoias. A mí parece un papel, Vai te saber canto vale ese papel. Joder, pero ademais é unha pena estrajala para mirar o que hai dentro. Sí, pero xa queres 2.000 pesetas, Son pras baleas, Paula? Así que... Estás ti feito un negociante. Sí, gracias. Un barquiño, baratísimo, 1.000 pesos. Non me chegan os cartos, Fito, teño que comprar perchas. Perchas? Como é que se venden tamén as perchas, Fito, Que? dame a caixa. Sí. Que caixa? Unha de Carballo que tiña un papel dentro. A ver, o que teño que recuperar, Sí, estaba aquí, pero marchou. A quen lla bendiches, Fito? Éxitos de Fari? Outro que vai por perchas. Hola. ¿Algún café? Estás ben? ¿Verdad? Nada, da igual. Que foi un mal día, non? Dos peores. Ya. A ti que tal? Tá. Chegou o amigo ese teu? Paco, era? Sí, chegou. E que tal está? Bueno, está un pouco cambiado. Había moito tempo que non vos viades, é normal. De normal, nada. E logo? Porque agora é unha muller, chámase Vanessa, mira ti. Que? Que cambiou de sexo, que operaron, que agora ten 2 tetasas, que queres que che diga? Paco agora chamase Vanessa. Sí. Pero ese non era o rei do pulso. Sí, ui... Como dicía sempre. Non hai home que resista o meu brazo, nin muller... Mira, a min non me fai gracia ninguna. Non sei, se queres non cho conto, Non, perdoa. É que parece un chiste. Pois non é. Que ainda por riba eu, claro, puxime con el, puxime con ela que... Que pasou? Que pasou? Que chegou aquí e presentouse. Eu levei moita impresión, eu quedei completamente apirolado verte e dixenlle que me parecía moi mal, e boteino de aquí. Tampouco creo que fose a primeira vez que lle pasaba. É que eu que sei, sentíme enganado. Eu pensei que éramos amigos, que nos contábamos as cousas. Erades amigos, Celso? Eso dilo ti. O mellor o tipo estaba comigo porque... Ti xa me entendes. Non entendo. Porque o mellor estaba enamorado de mí, eu que sei. Dubido. Non sería ao revés. Como? Sí, ti. Estás pensando que eu estaba, que eu el? Sí. Ela ti máis eu non, ou que pasa aquí? Boa nada, Valeria, non. Eso nada, éramos amigos e punto. Pois iso, Celso. Sempre me falaches del. Fostes xuntos á escola, no barco, compartistes moitísimas historias. Vanessa veu aquí porque, pois por iso, porque ti é o seu amigo. Sí. Éramos amigos, sí. É que eu que sei, e vou eu e casi ao largo daqui, mira ti. Vai falar con ela. Sí, a ver se me perdoa. Sí. Non te había a perdoar, claro. E ti que tes? Que tamén espero que me perdoen. Quen? Unha amiga miña. A ver, muller, dame a caixa, que máis se ten? Pero como che vou dar a caixa? É miña. Non é túa, é miña, Será un regalo. Agora xa non é, así que tanto ten. Veña, dame a caixa, que é moi longo de explicar, Paula. Xa, non acabo de pagar 2.000 pelas por ela, 2.000. Toma, 2.000 pesetas. Douchas eu, veña, dame a caixa. Pero non insistas, non che vou dar.
Pois doucho o dobre, Doucho o dobre do que pagaches. Toma, uns pesos que teño por aquí, toma. Xa, non te flipas. Este rastro para xuntar cartos para ONGs, non para facer negocios. Xa. Doullos a Fito, doullos cartos a Fito, xa está. Dalles cartos se queres a Fito, pero non che vou dar a caixa. Pero, a ver, de toda a xente que hai en Portozás tiñas que ser ti, precisamente, a que mercase a caixa, non? A ver, pero a ti que che pasa? Nada. Espera. Aquí está, a chave da caixa. Iso demostra que é miña, non? Veña, dama. Canto queres pola chave? Non, Paula. Oh, tío, que queres e o que hai dentro, non? Claro, eu conformome con iso. Acabáramos. Abre a ver que hai. Pero que non se pode ver, home. E ti menos que a ninguén. Pois a marear a outro, anda. Paula. Unhas perchas, chama. Non, non quero perchas, Unha Lois. faixa. Unha faixa. Unha faixa. Sí. Eso xa o sei. Xa. Pero como todo o mundo faja o mesmo, isto vai ser a meca do campismo salvaxe. Adeus, bo día. Tusiña, xa non sei a quen chamar para intentar que fechen o camping de Currase de Ladislao. Xa está. O que? Mira este punto da normativa. Con isto non quedan dúbidas legais. Podemos fechar o camping. Pitusiña, estás en todo. É de eficacia en persoa. Vamos alá. Vamos fechar o camping e darlle na cabeza a Ramón. Non creo que isto sexa cousa do señor Couto. Oh, leva a súa marca, dixo eu. Non, é a marca de Currás. Sexa de quen sexa, acabouselles o camping. Vamos. Areas vivas de Portozás, o mar que mo foi levar. Temos que falar. Só se queres comprar algo. Do demais non hai nada que falar. Non, María, non quero comprar nada. María, posme medio quilo de xamón, cando Sí, podes. agora das miñas. Non. Está ocupada. Non estou ocupada. Sí que o estás. Volvo despois. Que queres? Ti non estás enfadada comigo porque che ocultase nada. Sí que o estou. Non. Estás enfadada porque estás celosa. Non digas parvadas, anda. Sabes que é certo. Pois sí, é certo. Ti sabías perfectamente o que eu sentía por el e non che importou. Sinto. Pero o meu con Andrés non funcionou porque el segue enamorado de ti. María, estades vos comportando como a parvos. Sobre todo ti. E que queres que faga? Cando Suso volviu, acabou todo entre Andrés e eu. Pero Suso xa non está. E ti segues querendo a Andrés. María, teste que decidir dunha vez. Decide que é o que queres. Que? Xa está? Sí, xa firmamos no notario. As leiras son miñas. Eu non sei se fixeches ben, papá? Xa che dixen que isto está todo en fase experimental, Calao, ladillao, se yo deixei regalao. Ainda terás queixa. Despois do que che paguei por este lameiro. Ai, que soberbio. Tamén eu che deixo un negocio redondo como o mundo, Daquela baste, Baristo, non te despides aquí dos jarprimos? Non, que me emociono. Sí, Fritz, marcha, Baristo, Herr Currase, auf Wiedersehen. Herr Baristo, gehst du? Hala, Herr Fries. Hala. Du musst zu mir nach Deutschland kommen, zu mir nach Hause. Deutschland, zu Hause. Diche que podes ir pola súa casa en Alemanha cando queiras. É que se me perdeu a mí na súa casa. Eu que sei. Hei de vir de cando en vez por aquí, Tranquiliño, hala. Veña a traballar, xa está ben de despedidas. E non se chedes tan fondo, home, que estades rompendo o espiñás, home. Ai, me caje na Mariluz. Fritz, este é o novo, o Herdon, o filho novo, o meu pai, Ger Ramón Couto, Fritz, ala, a traballar, veña. Estás perdido, Evaristo Currás. Tens que fechar o camping.
Mira o que pon a normativa. Ningún transeúnte poderá acampar máis de 2 días seguidos nun sitio que non estea legalmente destinado a este fin. Pareceme ben, Pitusiña. Que? Entende lo que quere dicir isto? Enténdelo ben, Currás. Xa le entendí na primeira, Pero é que estas leiras agora xa non son miñas. Como? Non, vindinas. E a quen? Ai, que me destabilizo, que risa. E que pinta, que dúas. Veña! Que justo que vas llevar, non, ó. Pois compreina no rastro. É moi bonita, pero que ten dentro? Nin idea. A chave ten a Chano. E non me quere dar, ao parecer a caixa era del. E como fui parar ao rastro? Creo que por unha confusión. Por que non intentas convencer a Chano de que me dé a chave? Eu non son a máis indicada para convencer a Chano de nada. E eso? Creo que anda con outra. Ana, non dijas parvadas. Non mo dixo claramente, pero deu-mo a entender. Non lle fagas caso, que xa sabes como é. Espero que teñas razón. Queres ver o que ten dentro? Claro, pero é que non a quero romper. É moi bonita. E quen dixo que había que romper? Sabes abrir con eso? Con esto entras en calquera lado. Especialmente no despacho do decano da facultade. A mira, xa así. Todo o mundo fixo algunha na universidade, non? Xa está. Hola. Se buscas un mercante para embarcar, pois, mal sitio aquí, non sei, xa ves, cousa pequeneira de todo. Pensei que che daba vergonza que te viran comigo. Desde cando a petróleo lle dá vergonza que o vexan con unha mullerasa como a ti? Fun ben animal, non? Pois sí. É que non sei que dicir, é que... Que queres que che diga? Eu que sei, che levei moitísima impresión, Entendo, non te preocupes. Non extrañas todo isto? Ás veces. Eu moitísimo, pero moitísimo, Acordas aquela vez que case perdemos o barco no Pireo? E cando nos levaron presos en Maracaibo. E aquela peleixa con rusos, aqueles grandes como armarios en Hamburgo, Miña nai. Si, ó. Pasábase ben, Sí, pasámolo ben. Pasábase moi ben. E nada, eu que sei, cheguei a pensar que morreras tanto tempo sen saber nada de ti. Pasei uns anos en Inglaterra. Quería desaparecer un tempo. Claro, eu que sei, normal, non? Non sei, imos ao petróleo e presento os meus amigos, Vale. Estás toda estilosa, Gracias. Pódoche facer unha pregunta? Dime. Que é unha cousa que me anda bourando na cabeza. Cando estábamos embarcados... Non sei como dicilo. Cando estábamos embarcados, ti xa sabes que eu considero un home atractivo, non? O que quero saber eu si ti estabas comigo porque eu a ti... Ti estás tolo. Non, é que cheguei a pensar que... Non sei, cheguei a pensar que o mellor estabas comigo porque... gustaba, che, tal, non? Pois non, mira. A min gustame máis do estilo dos rapaces que estaba outro día contigo. Manjui. Gustache Manjui. Está moi ben. Pero, como que está moi ben Manjui? Curriolo, pero... Pois o abogado de Vanessa vai iniciar os trámites para o cambio de sexo no registro civil, sabe? Quererá dicir o abogado de Francisco. Non, Pitus, aquí sin dicir o que dixen, o abogado de Vanessa. Xa lle dixo que eses trámites levan tempo. Iso depende. Agora tense que someter a un exame forense. E se se considera que Vanessa é física e psicolóxicamente unha muller,
poderá cambiar legalmente de sexo. Hola, Andrés. Hola, María. Eu marcho, que teño moitísimo que facer ao outro lado da porta. Gracias, Fituse. Se necesita algo, tanto tempo. Amáñese vostede só. Temos que falar. Que fixen agora? Nada. Tes que vir comigo. A onde? Fora. É que teño traballo. Sí, pero o traballo pode esperar. Non crees? Ves dunha vez? Sí. É un poema precioso. Un pouco ridículo, non? Sobre todo esa parte de os teus ollos son o faro que iluminan a miña existencia. Home, un poquinho, sí. Pero deberías estar emocionada porque alguén te escriba algo tan sentido. E como sabes que xa non me escribiu a min? Pode ser para ti. Sí, muller. Mira, lé aquí. As ondas da radio espallan a túa cálida voz polo universo acompasando o latexar do meu corazón. A única voz cálida da emisora é a túa. Eso é certo. Porque a túa, perdoa que che diga, é como a dun gato mollado. Ai, pois podía ser un poquinho máis sutil. Pero sí, tes razón. Ademais, todo coincide. O qué? O da caixa, por exemplo, Chano non quería que eu quedase con ela porque era para ti. Hola. Non. Agora xa entendo todo. Bah, que desastre. Ti non podías ler iso. Sinto, non sabía que era algo tan íntimo, Menos diante dela, A culpa foi miña, abrina eu. Bah, que vergonza, tío. Vergonza por qué? É un poema chulísimo, Chan. Ti crees? Claro que sí. Se un tío me escribise algo como esto, tolearía por él. En serio? Ana, non nos sortes que como esta hai poucos. Xa o sei. Ana, a cousa non é como vos pensades, Deixate de explicacións e ven aquí. Vendi as perchas todas. Vendiuse todo, ata faise a miña nai. Todo non, Fito non lle paquetou a ninguén o libro ese de alemán. Penso que falaba das miñas perchas. Ei, ainda non acabou o día. Fito, xa é tarde. Ademais, non creo que veña ninguén con breste o dicionario. Eu non marcho daqui ata que venda o cachivachiste. Mi que sei mudo, Eu marcho para casa. Oi, tamén. Eu. Que, Fafito? Que houve aquí, meu? Nada, o que fixemos un rastro para recadar fondos, ó. Fondos de que, do mar? Do mar. Do mar non, ó. Con cousas vellas que nos daba a xente. Ajá. E que tal foi? Pois disto ainda non nos foi mal. Pero puidenos ir mellor, ó. Tampouco a mí me foi mal hoxe, Non, ó. E logo isto... Médoto para aprender alemán. Médoto. Non se che dará agora polo alemán, non, Evaristo? É lo que mal ten, Fafito. Se é alemán do bo, que? Ai, do bo si que é. É alemán do que se fala en Alemanha. Ajá. Hola, Vera. Como se di en alemán marisco? Marisco. Marisco. Ti tamén faz cada pregunta. Marisco. M. Marisco. Merfish. Merexo. Iso. Ajá. Ali hai marisco no bo. Canto queres por ela? Canto me das? Douche 100. 100. 100, pero 100 pesos, Ai, ó. Menos mal que non son Marcos. Toma. Dankeschön, Evaristo. Xa che os den, O libro. E logo, para que queres ti o método esta? Porque teño amigos alá en Alemanha, a máis parentes. Ai, amigos alemáns, non? En Alemanha mesmo non, pero cerca. Mas a ti que te importa? O libro agora é meu. Me cago na enciclopedia da mundo rapaz. Desde logo, que non venda eu, non vende ninguén, Ninguén. Miña nai. Que rapaces, E mira, en Rotterdam, acordaste?
Non me vou acordar, gañei un pulso sueco este. Bah, era así 2 metros, algo gordiño, pero... Pero non tiña técnica ninguna. O asqueroso de Milucho. Pero o tal Milucho existía. É lo. Existe. Se non morreu intoxicado. Por 1000 pesos comí un bocata de miñocas. Pero aí, comendo un... Que noxo saca dai. Tamén ti non andabas con un de xeito, Non tiñas un amigo normal logo. Non quería dicir que ti non fose normal, vaya. As mentanas. Claro que non son normal. Aí non. Son excepcional. Aí sí. Eso te razón, vaya. Ti crees? Cando se lle mete algo na cabeza que non hai que nadea parado, xa verás, Sei que non te atreves a pedirmo, pero estou segura de que che gustaría botar un... comigo. Un que? Ímonos deixar de caralladas, vale? Animaste a botar un pulso. Un pulso. Pulso sí, muller. Sí, o que pasa é que me dá algo de pau que me vexan eles aí na mesa botando un pulso con unha muller, sabes? Ai, sí, o pau vai che dar cando todo o mundo vexa como te machaco. Ai, sí. Era boa. É moi simpática. É moi simpática. Non está nada mal, Que mala és, Berta. Carallo! Non caches, Vanessa. Peor, partí unha uña. A uña sí. E meu brazo que? Berta non ten a culpa, María. E quen a ten? Ti? Non. Non a ten ninguén. Mira, sei que che do vin contar antes, pero... E agora que? Agora prométoche que non vai pasar nunca máis. Eso é todo? Non. Mira, extrañete moito, vale? E fuches tía que dixo que non podíamos seguir xuntos, vale? Equivoqueime, vale? Nunca deixei de quererte, María. Sempre fuches ti desde que te coñecín. Dime que desta vez vais a ir.